Héctor Souto, un mozo de Chantada, acadou co Granada o ascenso á máxima categoría do fútbol sala. Héctor iniciou a súa fulgurante carreira como preparador físico nas escolas deportivas de Chantada. Despois daría o salto á competición de alto nivel fichando polo Azcar Lugo, equipo de División de Honor. Logo de 2 anos traballando en Lugo, xurdiulle a posibilidade de embarcarse nun ilusionante proxecto que o levaría ao sur da península para axudar o Granada a subir a primeira división. Este ano xurdiu no verán a través do entrenador unha proposta de segunda división en Granada, un proxecto moi ilusionante que aspiraba ao máximo dentro desa segunda división e que aspiraba sobre todo a levar o fútbol sala andaluz despois de 11 anos á máxima categoría. Por sorte, ao largo do ano colleitamos unha xeira de resultados moi boa. De feito, históricamente somos o único equipo que conseguiu estar na primeira posición desde a primeira a última xornada e conseguimos o ansiado ascenso a falta de 2 xornadas para o final. Unha gran tempada na que o Granada, ademais de facer unha liga perfecta, tamén tivo unha moi boa actuación na Copa do Rei. Tivemos unha competición que foi moi bonita para nós, para toda a afición de ali de Granada, que era unha afición nova, tamén hai que comentalo, que é o campeonato da Copa do Rei, que é a súa segunda edición a nivel de fútbol sala, e no cual, sendo equipo de segunda, conseguimos eliminar a 2 primeiras divisións e caer ante Inter Movistar, que é o equipo por antonomasia do noso deporte, do fútbol sala. A aventura andaluza de Héctor permitiulle levar ata Granada a experiencia adquirida na súa terra, unha experiencia moi valiosa dado o alto nivel do fútbol sala galego. Está sendo para mí unha gran experiencia porque me permite explotar unhos campos que aquí en Galicia están moi traballados. O fútbol sala en Galicia a nivel de técnicos é un campo moi explotado, xente moi formada, e o sur, o levar varios anos alonxado da máxima categoría, pois sí que é certo que é un campo un pouquiño máis virxe nese sentido, e aproveitando eso, pois tive a oportunidade de participar como profesorado no curso nacional de entrenadores, o cual para min é un auténtico orgullo e un prestixio, e poder compartir con todos eles pois unha gran experiencia que é a miña iniciación como profesor e moito máis dentro do mundo do fútbol sala, que é un campo moi bonito e que está por estudiar todavía máis e que en constante evolución. En Granada tamén está triunfando outro chantadino que tamén estivo diante das cámaras de Televinte, Roberto, gardameta do equipo da Alhambra, que o ano pasado tamén como Héctor acadou ascenso á máxima categoría. Sí que é unha figura moi recoñecida, Roberto, e todos estes problemas que tivo de lesións, etcétera, pois sí que salían habitualmente en prensa e é unha persona moi querida ali por o que se pode reflexar, etcétera, pero non, a verdade é que non coincidimos moito na miña experiencia no sur. De cara ao futuro, Héctor ve o seu equipo moi reforzado para facer un bo papel en primeira, aínda que hai algún problema que solucionar entre o Concello e o equipo. De cara á próxima temporada, a verdade é que Oxifarma é unha empresa que aposta forte por o fútbol sala, ou que está apostando forte por o fútbol sala. Así que é certo que hai aí un pequeniño problema enquistado co Concello de Granada, que a Liga Nacional de Fútbol Sala está pedindo unha instalación de máis de 2.000 personas con unha serie de características que o noso pabillón actual non reúne esas características, e hai un pequeno problema entre Concello e clube, que esperemos non vaya máis, porque do contrario sí que sería un pouquiño problemático a hora de salir o ano que ven a competir. Non obstante, sí que é certo que de cara ao ano que ven a plantilla está prácticamente configurada e contaríamos con unha serie de xogadores que nos permitiría estar a un altísimo nivel. A confección da plantilla está feita de fai tempo, contando con este ascenso ansiado de fai unhas semanas, e sí que é certo pois que temos un potencial enorme con xogadores incluso pois probablemente do máximo nivel.